O Grupo Escouridal do Valadouro levantará mañá o pano da Semana do Teatro do Concello Mariñao. Participarán 7 grupos de teatro afeccionado da Mariña, da veciña Tapia de Casariego e de Palas de Rei. As representacións terán lugar ata o día 6 de setembro na Casa da Cultura de Ferreira ás 10 da noite. O ambiente no que se fai a Semana de Teatro é moi familiar, moi cómodo. Estamos moi a gusto todos aquí no teatro. A cita, que antecede as festas patronais do Valadouro, cumpre 32 anos coa chega da Deputación. Para a Deputación de Lugo é importante apoiar este tipo de iniciativas porque, ademais de desenvolver cultural e socialmente o Concello, pois tamén promoven a nosa cultura e de algún xeito poden resultar tamén como un atractivo para as persoas que nos visitan durante a temporada estival. García Porto lembrou que o Valadouro conta cun Premio Nacional de Teatro acadado por Manuel Lourenzo, fillo predilecto desta terra.